Este Ponte de Tapas empezábamos con moita ilusión, eu un pouco precavida, pensando que un mes especialmente malo de novembro, por eso se facía tamén Ponte de Tapas aquí, para dinamizar neste mes a hostelería previa xas cenas de Navidad, que xa comenzan do Nadal, pero é un mes ademais especialmente malo, este mes de novembro de 2022, cunha crisis, cunha inflación, cun problema de persoal moi recurrente nos últimos meses na hostelería, non? A realidade é que a xente está tremendamente contenta, non? Había establecementos este fin de semana que me falaban de que incluso remataran coa materia prima para poder seguir coas tapas. Poder falar durante 3 días no espacio gastronómico con xente especializada, poder falar de slow food, poder falar de residuos ceros, de gastronomía sostible, poder falar de novos negocios, de emprendemento, non? Eva Ballarín é a madriña, por tanto, virá este mes de decembro precisamente a facer unha pequena charla e a presentar tamén un documento de traballo, resumo e recopilatorio, unhas conclusións de todo este foro. Aproveitamos ese último día para facer a última fase tamén da incubadora, non? Da GastroLab, co dous últimos finalistas, non? Que eran Spanish Bock e O Río como Prato, de Toño Escudero e de Purificación Alfonso. Temos claro, na cociña de promoción económica temos que ir un paso máis alá para o ano que ven e facer incluso esta incubadora moito máis potente e favorecer de tal maneira o emprendemento, non? Que, curiosamente, despois da pandemia non soamente non descendeu, senón que aumentou e, ademais, hai un emprendemento femenino un porcentaxe moi elevado, moi potente, que hai que impulsar. Nos creemos que somos capital española de gastronomía e así temos que seguir traballando, non? Seguir desenrolando o turismo gastronómico e tamén o ecoturismo.